acordo, nunha rede social tiven unha descripción que era non son da Morea, era así, non son unha persoa da Morea e iso non ten por que ser positivo. E doume conta que o máis da xente que me coñeceu foi unha desgracia coñecerme. Porque non és da Morea e rompes co establecido e rompeslles os esquemas, non? Este que é unha frase feita, non é que me rompe os esquemas, rompeslle os esquemas, eses esquemas sociais que teñen, isto é así, e despois pasa isto, e despois isto, é que somos Sísifo, repetimos patróns, daquelas persoas están sempre repetindo patróns, en capas sociais de socialización onde é unha especie de show de Truman, non? El día de la marmota, é onde sempre se repite todo se mantén igual, e eu sí que o digo, máis da xente que me coñeciu de 10 anos para aquí, foi unha desgracia, nun mundo evasivo, os esquecerían, dirán, de vez en cando viralle a cabeza, joder, que era ti parrando, pero sí, eu creo que sí.